deste calibre. Antes de nada, bueno, quero agradecer tamén ás institucións, aos representantes das institucións que están aquí presentes, que hoxe estean aquí pois dando este bandeirazo de saída, este inicio do 36 Rally Pazo Tizón Comarca do Carballiño, unha proba que, como todos sabemos, está encadrada dentro do Campeonato Galego de Rallys de Asfalto e que este ano, pois, despois da súa volta, celebra da súa reentré no campeonato, celebra a súa segunda edición con esta 36ª edición. O primeiro que queremos, xa que estamos na casa, no Carballiño, temos que chamar a primeira autoridade, neste caso responsable xa da Lama do Concello de Carballiño. Manolo Dacal, perdón. Manolo Dacal. Disculpe que tiña aquí mal anotado. Don Manuel Dacal, responsable do Concello de Carballiño, tamén está a concellera Silvia Baranda, despois falaremos con ela. Quero pedirvos o primeiro dos aplausos, porque xa que estamos na casa, ten que abrir os parlamentos o responsable do Concello, don Manuel Dacal. Por favor, bons días, gracias. Bueno, bon día a todas e a todos, delegado, Gabriel, alcaldes, concelleiras. Bueno, pois para Carballiño é un placer que esta 36ª edición do rally, antigo rally Lacón, rally Pazo Tizón, pois continue ca dinamización da vila, ca dinamización da comarca, que é importantísimo en todas as áreas. É benvido agradecerlle, como non, a patrocinadores, servicios de seguridade, a todos, policía local, tráfico, guardia civil, a todo protección civil, a todos os estamentos, que voten unha mão importante en unha cousa, en un evento importantísimo que ten moita historia para o Carballiño e para a comarca.